Falamos dunha comarca que produce aproximadamente 170.000 toneladas anuales, por tanto unha comarca importante, aproximadamente 13-14% de Galicia, como todos sabedes, é a primeira comunidade autónoma produtora de España e ademais está entre as 10 rexións máis importantes nas produtoras da Unión Europea. Levamos xa uns días con unha campaña, pongo ese propio documento que volvemos, de Precio Xusto Xa, na que queremos denunciar e queremos de unha vez por todas revertir a situación que se dá dando ao longo dos anos de un diferencial importante da nosa comunidade co resto de España, co resto das comunidades autónomas de España. Non entendemos moi ben por qué, porque ademais, insisto unha vez máis, somos a primeira comunidade produtora e, por tanto, deberíamos, cando menos, estar nesa media. Non nos presentamos ao principio, eu son Javier Iglesias, conocémonos, acompáñame Óscar Pose, que é o responsable do sector do leite, e xa lle deixo a él para que, despois desta breve introducción, para que vos explique máis por mí. Pois queríamos eso, continuar a campaña que iniciamos xa fai 2 meses de Precio Xusto Xa, donde, como decía Javier, queremos incidir nese diferencial que ten Galicia co resto de España. Cando saen publicados todos os meses os precios de Galicia, os precios medios das diferentes comunidades que publica o Ministerio no seu informe mensual, pois sempre se fala de 2 céntimos, dun diferencial de Galicia de 2 céntimos. Sin embargo, se desa media quitamos Galicia, facemos a media co resto de comunidades, pois o que nos encontramos é que o diferencial non é de 2 céntimos, que xa sería moito, senón que é de 4 céntimos. O cal o que pedimos é non ser máis ca o resto, a pesar de, como decía Javier, somos o principal produtor de España, deberíamos ter un precio superior, non só por cantidade, que suponemos ese 42% de España, senón tamén por calidade, porque producimos máis grasa, máis proteína de media que o resto de España, o que levaría, segundo as primas que cobran as industrias vendendo ese leite, un precio maior, pois deberíamos ter tamén un precio maior en Galicia. Sin embargo, nos encontramos con eses 4 céntimos de diferencia que supón a nivel de Galicia 127 millóns de euros que deixaron de ingresar os gandeiros galegos durante o 2024 por ese diferencial, ou 14,5 millóns de euros na provincia de Pontevedra que deixaron de ingresar os gandeiros desta provincia por ese diferencial, tendo en conta só o precio, non tendo en conta o que vos comentaba, o tema do diferencial de grasa. Cando iniciamos esta campaña, fai 2 meses, tamén coincidiu coa salida das principais industrias, coas ofertas das principais industrias para a renovación que se ten que dar nas próximas semanas, antes do 1 de abril, que se teñen que renovar en torno ao 90% dos contratos de leite de Galicia. Bueno, pois nesas ofertas xa nos encontramos con a estrategia clara das industrias de baixada ou de mantemento dos precios. Bueno, a baixada creemos que se marcaba dentro desa estrategia máis ben para mantelos, porque para eles están nunha situación cómoda. Sin embargo, a situación de mercado pois para nada reflexa esa situación de mantemento de precios. Xa non o reflexaba fai 8 meses, cando se dou a anterior renovación, porque, bueno, pois xa naquele momento decíamos que tiña que subir o precio do leite tal como subiu no resto de países do noso entorno. O precio no resto de Europa foi subindo, ahora mismo temos un diferencial con España de 8 céntimos con Alemania ou 4 céntimos con Francia, co cal, bueno, pois, a diferencial con Galicia aínda é moi superior. Isto demostra, deixou claro que nós tiñamos razón, que a situación no mercado era boa, non só por lo que está pasando no resto de países, senón polo precio, por exemplo, dos produtos industriales, fundamentalmente a manteiga, que está en máximos históricos e que fai que por cada litro de leite que leven das nosas explotacións están gañando as industrias máis cartos que nunca. Bueno, e tamén pola situación do mercado a nivel de consumidor, é dicir, é certo que houve unha pequena reducción do consumo de produtos de leite líquido, pero que foi sobradamente compensada por incrementos de consumo de iogures e sobre todo de queixos.
co cal, bueno, pues, non hai razón ninguna para manter o precio, senón ao contrario, hai razóns máis que de sobra para que houbera un incremento de precios. Sin embargo, as industrias saliron con esas ofertas a baixa, coa intención clara de manter o precio, e, bueno, pues, encontraron primeiro con a campaña que creo que abrimos a todos os niveis, tivemos reunións primeiro coas industrias, tamén coa distribución e tamén coa administración. Bueno, pues, de feito, a campaña arrancou fixemos arrancar cunha reunión coa propia conselleira, donde coincidiu plenamente cos puntos que enumeramos nesa campaña, que as nosas reivindicacións e cos problemas que planteábamos que se deberían correxir, co cal, bueno, pues, ainda estamos, certo, a día de hoxe, o que planteábamos era, a nivel de Consellería, reforzar a AICA galega, é dicir, existe un organismo de control a nivel galego, pero ten que estar dotado de persoal e de presuposto, porque senón só sirve para a galería, é dicir, que temos unha AICA galega, pero que se necesita controles para que bueno, pues, eses controles funcionen e teñan medidas para que a industria cumpla a lei, ¿no?